Salín da escola aos 11 anos, 4 irmás, meu pai no Brasil. A miña nai era buena, pero era machista. Ai, sí. E dixo, non vos podes a estudiar, a fregar, a cociñar, e teu irmán é o que vai estudiar. E meu irmán non lle gustaba estudiar. Eu quería ser profesora de EGB, tampouco tiña tantas aspiracións, pero non me deixaron. E por que non te deixaron? Porque sacoume da escola aos 11, porque tiñame que facer cargo de meu irmán, que era pequeno. A muller, en pleno século XX, era machista total. Fregar, lavar e planchar, e plegarse. Viño o home borracho, daballe unha tunda, e ela ainda tiña que sonreír e facerlle a cena. Que eu que teño moito carácter, igual lle poñía a tortilla na cabeza. Ai, tú tens moito carácter. Eu moito. Sí. Tiven que telo. Por qué? Porque, repito, no ano 63, cando esa clienta, eu tiña un montón de clientas que cosía polas casas, me dixo que non tiña nin para darlle de comer aos seus fillos, nin ao seu marido, iso é unha cousa grave. Entón, uns amigos de meus pais dixeronme, ai, vente para Inglaterra, muller. Vente para Inglaterra, que ali vas te traballa máis, efectivamente. Por 5 libros mandoume un contrato, e alá se foi Madalena. Foi o mellor que puiden facer na miña vida. Bueno, empecé traballando con xudeus que escaparon das garras de Hitler. Fíxome pensar que as ditaduras son malas en calquera país. Que, bueno, eu son un pouco ingenua e creo que máis na bondade da xente que na maldad, claro. Gústanme moito os nenos e os animais porque esos non fingen. Porque un xa viviu experiencias boas, experiencias malas, e iso foite curtindo. Non hai mal que 100 anos dure, sabes? Os refráns galegos e casteláns son todos certos. Fíjate neles. A veces te sientes mal cando, non sei, mi marido murió, venga a llorar, le dio un ataque al corazón que te puede dar a ti ou a mí mañana. Y resulta que quen se murió foi él, que yo ando por aquí luchando y estoy viva. He decidido que hai que ser máis objetivo y no disgustarse por tonterías. En el caso de él fue muy grave, pero eso le puede pasar a cualquiera. Fue feliz porque no sufrió. É unha cousa
que me encanta, sempre me encantou. Nacín desde a miña horta en Samoedo, víase o mar de Sada, este mar que estamos mirando que é unha beleza. Non sei, sentía algo como, se un día podo, vou viaxar e vou a ir alén dos mares, non a visitar outros países, outras xentes, e aprender deles. Eu son de aprender, sabes? Pois se ti salires da escola aos 11 anos... Tes unha risa contagiosa. Ti sabes o que é que me gustaba ser profesora de EGB, non? Unha profesora calquera para axudarlle a meus irmáns que eran máis pequenos, éramos 4. E miña nai que me di, no, aquí vai aprender teu irmán, que é o home. Ai, que mal me sentín, por favor. Pensei, así que nós de burras, eu son persona progresista e feminista. Non sei se fago ben, se fago mal, pero eu son así. A historia puxo polo máis difícil. Sí. Sí. Solo íbamos a bailar os domingos ao Moderno a Sada, un par de horas e xa viñamos felices para toda a semana. E agora, vostedes de todo, ordenador, pantallas desto outro, bueno, é que non hai color, vamos, nos non tiñamos nada. Sabes que vexo unha muller xoven dentro de ti? Pois iso é bonito que me dis, porque teño 78 abriles. Pareceme mentira. Moi boas frases me estás a agasallar. Eu son de aprender. Eu tamén, amiga Magdalena, e contigo estou poñendo o ben en práctica. Dise crees máis na bondade da xente que na maldade. Eu creo que esta última é unha consecuencia da ignorancia, moitas veces tamén da falta de educación. Tamén estou moi de acordo contigo en que relativizar é fundamental. Eu tamén lle sumaría priorizar. Creo que son dous verbos que a propia vida e sabias como a ti me facedes ver que deben estar na lista de prioridades vitais de calquera persoa. Onde estamos? Na terraza de Sada. Na terraza. Na maravillosa terraza. Que trouxeron cacho a cacho desde os xardíns de Méndez Núñez da Coruña. Cando che preguntei por a terraza, puxeches ollos de recordar, de añoranza. É que isto, bueno, celebramos aquí o meu cumpleanos abaixo, na terraza fora, unha maravilla. O meu home gustaballe a boa comida, unha boa cociñeira. Eu non son boa cociñeira porque, bueno, sempre tuve moitas cousas que facer. Pero dixo, vamos a comer á terraza porque aí cociñan de maravilla, efectivamente. Tuvemos aí como reyes na terraza fora. Penso que é máis importante o amor que o diñeiro, porque o máis bonito é que a túa moza, a túa muller, a túa familia te respete. E iso é amor para min, digo eu. Entendes? Cando estábamos no Concello, un periodista do Ideal Galego, a máis eu, vestímonos moi acicalados como que éramos parella. Eu ainda estaba solteira e el estaba casado, pero fomos a un tío aí arriba que pediu licencia para un bar e resultou que era un prostíbulo. Mira, ao entrar, o primeiro que vi foi un fulano de Sada que estaba pasando
clientes, a estas pobres coitadas, a maioría sudamericanas, pero ao mesmo tempo me puxabas para unha reserva que había. Normalmente non bebo, pero tomei unha copa como quen que nós somos de dar na noite, non sabes? E mirei para o meu compañeiro e dixenlle, pero isto é un prostíbulo toda a vida, e teñen todas chicas estranxeiras e están as explotando. Pois chegamos á alcaldía e sacamos a licencia ao tipo, e cerrábonse o chiringuito. Como muller progresista e feminista, eu defendo a muller porque ainda hoxe, en pleno século XXI, a muller está sendo maltratada, e non digamos as pobres coitadas que andan pola rúa buscando clientes. Ti imagínate meterte nun coche con un tío que está tarado, que vai borracho, que está aburrido da súa muller, e que o único que quere é botar un kiki, o sea, ríndose como se fora un objeto, como unha cadela e un can na rúa. A min é que iso ponme enferma. Porque esas cousas fanse con amor, entendes? O sexo é moi bonito sempre cando haxa unha atracción. Eu estou casada e sei o que é. Eu non lle teño medo á morte porque xa son maior, pero son de familia longeva. Nunca estuve nun hospital. E meu pai morreu de 99 anos e miña nai de 95. E traballaron como bestas, aseguro-cho a ti. E como a min, como a nós, todos os de por aquí desta bisbarra. Pero non lle tes medo? Non, porque non me vou enterar. Darame un ataque ao corazón e goodbye. Non, digo eu, non sei. Como nunca fun alá. Falo galego. Aprendí castellano en la escuela. Al ir a Inglaterra aprendí inglés, University of Cambridge, cierto que es un diploma muy bajo, me costó un triunfo sacarlo. Y después nos enseñaron francés y llegué a leer Le Monde y descubrí que el francés es muy bonito. C'est plus joli que l'anglais ou que l'allemand. Es más bonito. C'est la langue de l'amour, yo pienso. Sabes o que máis me gustou de todo? Que o primeiro dixeches o noso, o galego. Ai, eso sí, sempre. Vouche propoñer un xogo de creatividade. Eu vou escribir palabras na area e que as palabras que eu escribo, como ti tes unha universidade que eu non teño, que é a claro, que é a da experiencia, Sí. e tú farme unha reflexión, pareceche? Ok. Nai, que as nosas nais é o máis fermoso que tivemos na nosa vida. Tamén os nosos pais, non vamos a despreciar os pais, pero a nai é por natureza, saliulle o filliño de dentro e é sacrificada. É capaz de quedar sin comer para darlle aos seus fillos. Os fillos é o máis bonito que hai porque é o futuro, pero hai que enseñalos ben, non é darlles todo e facelos egoístas, senón que hai que enseñarlles respeto hacia o entorno, hacia as persoas maiores, hacia os animais. Non ter un fillo ou unha filliña, trataría de darlle unha carreira que eu non tiven,
trataría de enseñarlle a ser boa persona, e de axudar as persoas máis vulnerables, como sería agora, porque observo que aínda hai moito que facer. Pero a xuventude, como está moi atenta ás novas tecnoloxías, pois sei que a min parece, me teño esperanza neles e penso que van a ser moito mellores que nós. Boto de menos ser nai porque eu quería ter un filliño ou unha filliña, pero non quería ter un parto múltiple, porque ti imagínate cos tempos que había cando eu era máis nova, pois resulta que se teño varios fillos, imagínate ti, eu quero tratar a todo o mundo igual, homes e mulleres, e non podería darlle, e non quero ver iso de vos, como decía mamá, pobriña, que bastante fixo, vos a fregar e lavar e bordar. Para que quero os bordados que están nun baúl na casa en Samoedo o meu equipo? Para nada. Érame mellor ir á escoliña, verdad? E salín, faltaban un mes para 11 anos. Pois penso que Sada é unha maravilla. Dicía eu ao señor Boris Johnson, notase que eu son de ventas. Diña, cuando yo sé que es usted un hombre, dixenlle en inglés, es usted un hombre muy educado, muy ocupado, pero cuando quiera venir a un sitio tranquilo, puede venir a Sada porque es una maravilla, es un paraíso. É que Sada eche un gran paraíso. E ti ben o sabes, amiga. Dis que se chegaras a ser nai enseñarías ao teu fillo a ser boa persoa. Que grandeza. Gustoume moito a túa esperanza na nosa xuventude, a cal creo eu non llo estamos a por nada fácil. Metíchesme moitos folgos e esperanza neste pequeno corpo para seguir dando voz a máis mulleres progresistas e feministas como a ti, que tivestes que coidar de que moitas veces vos maltratou. Grazas por cada unha das temáticas que nos puxeches en riba da mesa. Que non che deixaran sacar o título de mestra non quere dicir que non o sexas. E por mutuo acordo, decidimos rematar este capítulo deixando un legado en forma de candado no paseo marítimo de Sada, para que cando ti, ti o que estás a ver este capítulo, pois cando ti veñas visitar este paraíso mirando o horizonte, te preguntes: que fago eu cada día a prol dos demais sen esperar nada a cambio? Deica logo, arrieiros.